O convenio asinado en novembro entre Portos de Galicia e o Concello comezou por fin a materializarse co inicio dos traballos de reposición do firme na rotonda das Amas de Casa. O asfaltado deste treito completará a reforma do malecón e a súa conexión co Paseo das Carolinas. Se fixe un acordo entre o Concello e Portos, polo cal Portos se comprometía a invertir 42.000 euros para reparar este asfaltado. E ata o día de hoxe, estamos falando de novembro de 2019. E ata o día de hoxe, que para nós sorpresivamente, pois chegamos aquí despois de presentar unha iniciativa esta semana outra vez de novo para que se parara dunha vez o desleixo que tiñan Portos e o Concello de Ribeira con respecto ao asfaltado desta vía e que se cumplira o acordo asinado en novembro de 2019. Presentamos esta iniciativa, como digo, no Concello pois esta semana. E hoxe, que viñamos a dar a roda de prensa, pois nos agardamos ca sorpresa de que se está facendo. Dende o BNG amosaron a súa satisfacción ante o inicio destes traballos que levan reclamando dende 2017, ante o mal estado que presentaba a estrada. Tal e como estaba isto, estábamos expostos a, primeiro, o que é máis grave, pois que unha persona que iba nunha moto, nun coche tal, pois cos baches que había aí, pois, en fin, corría peligro a súa integridade física, non? E por outra parte, pois o resto, pois, aparte de que podía correr peligro a nosa integridade física cos nosos coches, o que corría peligro de todas eran as rodas, os coches, as amortiguacións e todo eso. Ademais do asfaltado da vía, os nacionalistas reclaman medidas de seguridade no Parque García Ballón, recentemente reformado. Demandan a instalación dun valado entre a zona infantil e a saída dos garaxes.